clasificación será a primera va a estar Cesante Rodaído con su anfitrión Castropol. Baja Ferrer, la segunda Narón, Buesio y Mugardos, sin atleta de honra. Va a estar a líder, Gustavo La Cruz, la ganadora de las últimas 6 jornadas. Summer de la 9 en fin, Tirán Pereira. Y Becos, a la clasificación general, después de la jornada de 11. Está dejada por Gustavo La Cruz con 6 puntos. Ahí tenemos Summer de la 9, Euro City, Tirán Pereira. Esta es la con 58 y el trabajo de Gustavo. tal, saudos? Estamos en Cesantes, edición número 41 da bandeira Concello de Redondela. Oitava regata da temporada, estamos no treito final da tempada na Liga A, Liga Galega de Traíñas, Liga Galega que domina con autoridade Cabo da Cruz, e onde o máis emocionante está na loita polo segundo posto da Liga, onde dúas tripulacións de Moaña, San Bertolomeu e Tirán, están só separadas por 3 puntos. E digo emocionante porque ese segundo posto dá dereito a estar no mes de setembro no playoff de ascenso a Liga ACT. Oitava xornada,
Oitava xornada con 7 vitorias ata o momento de Cabo da Cruz na Liga, 7 a máis consecutivas, simplemente non gañou na primeira xornada de Liga en Narón, aquela foi regata con vitoria de San Bartolomeu, e estamos no treito final de tempada, simplemente faltan 4 regatas para que finalice a Liga. Redondela, Tirán a vindeira fin de semana e mediados do mes de agosto, 15 e 16 de agosto, Castropol e o peche de temporada en Boiro. Simplemente 4 temporadas con todo bastante definido na clasificación, agás quen vai ser segundo clasificado da Liga. Estamos en Cesantes, quen coñece como a palma da man este campo de regatas, e Felipe Silva. Moi bo día, Felipe. Moi bo día. Estamos vendo aí as mareas a 1 da tarde e a baixamar. Estamos nun momento no que está baixando a marea. É unha regata atípica no horario, 10 da mañá. Sí, é atípica porque ao final tens que adaptarte ás mareas e ao final buscamos a mellor forma para que vean as mellores condicións. É dicir, agora está a media marea, unha hora e media acabas a regata, é dicir, todos máis ou menos estarán en condicións de poder remar. Formato non é o habitual de 4 longos, vai ser un formato de 6 longos, pero xa é habitual por esta zona ese formato de 6 longos que vai facer a regata máis dura aínda. Sí, é a 6 longos, aquí solemos facer a 6 longos, unha porque para nós pensamos que é máis vistosa para a xente, e outra que o sitio, coa illa aí no fondo, non nos permite moito máis largo. O escenario é maravilloso. Ponte de Rande, como ven os espectadores ao fondo, e Illa de San Simón, unha maravilla. Sí, o sitio é espectacular, o contorno de aquí para remar é perfecto. A máis hoxe que se dá que está o mar calmo e tal, está para darlle. Tripulacións que abriron esta primeira quenda, 3 tripulacións, Cesantes, Castropol e a Cabana. Cesantes está no carreiro número 2, esa é a tripulación local. Tripulación de Cesantes. Simplemente o adestrador Benji fai un retoque na primeira de estribor, marca de estribor, Anxo González, novidade. Un retoque con respecto á regata que houbo onte, porque esta é fin de semana con 2 regatas na Liga. Houbo regata onte en Ferrol, modalidade contrarreloxo, cambiouse a modalidade a contrarreloxo con vitoria de Cabo da Cruz, e con respecto a onte simplemente un troco en Cesantes. Cesantes é penúltimo clasificado da Liga, o equipo asturiano de Castropol e Pechacancelas. Estes dous equipos a estas alturas de tempada sabemos xa que van perder a categoría. E compite tamén a Cabana. Cabana fai varios retoques, 3 retoques hoxe con respecto á tripulación que onte competiu en Ferrol. A gran novidade, a estrea hoxe de Ismael Vieira, primeira regata da tempada. Hai un troco en babor que é o de Pastor Moledo, vai na terceira de babor e cambia o patrón, o adestrador Jorge San Martín. Hoxe está Miguel Bouza como patrón. Os 3 retoques que fai a embarcación da Cabana. Lembramos o cambio de formato para a vindeira temporada Liga A, só haberá 8 equipos, e o que indica o regulamento deste curso 2026 é que os 2 últimos clasificados da Liga perden automáticamente a categoría, que salvo un cambio moi grande van ser Cesantes e Castropol, e o 7º e 8º clasificado, que tamén salvo un cambio moi grande van ser Narón e a Cabana Ferrol, terán que disputar un playoff contra primeiro e segundo clasificado da Liga B, que van ser Rianxo e Perillo. E todo isto dependendo tamén do que pase con os 2 equipos que están en ACT, Chapela Huoco e Ares, a ver se perden ou non perden a categoría en ACT, e incluso saber tamén se algúns dos de Liga Galega dan o salto a ACT. Iso non nos saberemos ata setembro. Sí, ao final o que pase na ACT influye no playoff. Al final unha plaza sí que se vai disputar, porque se descende un galego, máis os 4 de aquí, se vai o playoff co segundo, pois aí pode haber unha plaza para ir a CT. Depende tamén de se sube o cao, pode dar moitas voltas. O que saberemos é que a permanencia só está asegurada para os 6 primeiros clasificados de Liga. E despois, 9º, 10º descenden, 7º e 8º están en playoff, pero aí xa dependen todas esas variables que estábamos comentando. A Cabana primeira en virar, un tempo de 3.06,
Castropol chegou a 4 segundos, Cesantes a 5 segundos. Primeira das 5 viradas que teremos neste campo de regatas. Sí, o primeiro longo, que é un longo moi curto e tal. Sí, parece que Cabana colleu un poquinho de ventaxa sobre Castropol, que lle vai diante a Cesantes. E vemos a tripulación da Cabana, unha tripulación que o ano pasado foi campeoa da Liga B. Sí, que está facendo moi boa tempada na Liga A. Foi un pouco irregular aí ao principio, Sí. pero ahora últimamente parece que está facendo boas regatas. Ayer, por exemplo, fixo Foi sexta, onte foi sexta. un regatón na súa casa. E unha tripulación que, como di Felipe, foi de menos a máis esta temporada. Nas 3 primeiras regatas de Liga ocupou o 8º posto, quedando a máis dun minuto do vencedor, e despois foi mellorando os seus rexistros a partir da regata de Bueu, mediados do mes de xullo. Vemos a virada das 3 embarcacións, mandando a Cabana con pouco máis de 3 minutos no primeiro longo. Esta fermosa paisaxe, ven aí a Ponte de Rande ao fondo. Si hai un vemos aquí esta imaxe. Parte dereita a Cabana, na parte esquerda Cesantes, e polo medio vai Castropol. Non temos a referencia de Cesantes, que falla o GPS hoxe da tripulación local, a tripulación que adestra Benji, unha tripulación que despois de 4 anos en Liga A, pois Este ano parece que nos toca descender. A ver, tuvemos moitos cambios, moitas baixas, e a facer un equipo novo, xente que tamén é nova. Entonces este ano parece que nos está costando un pouco máis. Esta é a tripulación da que estábamos a falar, patroneada por María Álvarez, que é unha das caras novas esta temporada, unha rapaza que chegou dende Tirán aquí a Cesantes. Sí, unha rapaza que veu da treña de Tirán, estaba remando na femenina de Tirán e deixouno, pero como sabía vir de patroa e tal, pois veu para cá e estamos facendo unha labor moi boa con nós. Hai moito ex-Tirán en Cesantes. Sí, está Kevin. Está Kevin, os últimos que chegaron. Sí, esta é a segunda tempada de Kevin. Sí, ten un rapaz, Anxo, tamén, que veu de Tirán, que cedeu nos Tirán. E depois hai con algún pasado de Tirán, que está Raúl, está todos estes que pasaron por ali. Sí, o propio Benji. De feito, o propio Benji. A última vez que Tirán quedou campeón de Liga A foi con Benji como adestrador. Sí. Aquel Tirán con Benji que estivera en ACT e fora campeón de Liga A. Sí, ese ano subiu a CT, sí. Chamoume a min e remía eu con ele ali na CT ese ano. Non me lembro, creo que foi hai 3 anos, non? Ainda estaba Buca con vos tamén. Sí, xa. Sí. Dos vellos guerreiros que estaban en Cesantes aquí, nas últimas palabras. Foi o último ano que remou, fixo con nós, que salvámonos nese ano. Sí, dificultades aí na virada, ese carreiro 2 fingiu moitísimo a Cesantes, chegou a 9 segundos, Castropol a 11. Casi colla bolla por estribor, o Piqueiro adiantouse un pouco e casi come a olla. Menos mal que estuvo bastante ágil e pudo rectificar. Move uns 10 segundos de vantaxe a Cabana sobre Cesantes, e unha diferenza moi semellante a Castropol. Está xa moi definida esta primeira quenda, Cabana primeiro posto, Cesantes segundo, Castropol terceiro. A verdade é que na Liga hai como moita regularidade. Se vemos, por exemplo, os postos de Castropol esta temporada sempre foi último clasificado, Cesante en todas as regatas sempre foi penúltimo clasificado, Narón a Cabana, que están igualadas a puntos na clasificación. Estuvieron aí alternando. Sí, estuvieron alternando, ser sétimo, ser oitavo, pero incluso se imos cara a zona alta da Liga, Mecos, por exemplo, estivo no 4º posto casi que toda a temporada, Bueu no 5º posto casi que toda a temporada, Cabo no 1º posto casi que toda a temporada, San Bertolameu e Tirán alternando, aínda que San Bertolameu, a tripulación de Meira,
máis no segundo posto que Tirán, pero foi unha liga como Muy con moita definida. regularidade, Sí, moi como si definida, sí. estuviera- Desde o principio parece Sí, que sí. estuvo moi definida, Sí. é dicir, que todos parecía que teñen o seu posto, o sea, que os últimos sempre son últimos, penúltimos. Sí, moi poucas variacións, Hai poucas ou variacións, moi hai poucas poucas variacións sorpresas, as hai regatas. poucas sorpresas. Sí. Iso é que os equipos están moi definidos e non hai moita variación de unha regata a outra. E ao final os postos, e aquí tampouco hai campos que haya unhas cambios tan brutales como hai noutros lados. Sí. E todos os postos máis ou menos son sempre os mesmos. Que lle falta un pouco a esta liga, que haya un pouco máis de incertidumbre, de alternativas para poder ser máis vistosa. Non temos esas grandes regatas de mar aberto, De mar aberto, ou regatas onte, por exemplo, na CT en Santurchi, ou cando sucedía en Portugalete, que son criticadas pola desigualdade que hai. Claro, pero ao final son bonitas. Son bonitas, efectivamente. Para espectador Sí, sí. é bonito. Que para o remeiro é dura. É dura e a veces fastidia porque estás entrenando e chegase moita da regata decídese por o sorteo. Sí. E ao final, no sorteo, o teu traballo que vieste todo o año, ao final, por un sorteo podes perder ou ganar. Entón é un pouco injusto para o remero, pero para o espectáculo é moi bonito. É de igual que regatas de mar. Regatas de mar, oxalá houbera 6 ou 7 na temporada, porque aí é onde pode haber unhas diferencias que un pode gañar, outro non, e aí hai alternativas. Moito máis baile na clasificación. Onte viuse grandísima regata da chapela de Juan Funzunegui, acabou no sexto posto. Claro. Era unha tripulación que iba última e colleu aire. Que deu sexta. Sí. Entón, claro, iso van a virarse na bolla de fora. Terceira virada, segue mandando a tripulación da Cabana, tripulación que adestra Jorge San Martín. Sí, moi claramente, diante xa. Un tempo de 10 minutos, 10 segundos. Esta edición número 41 da bandeira Concello de Redondela. Segue a tripulación de Cesantes por diante de Castropol. Sí, pero pouquiño, Sí, abriu moito agora Cesantes. Antes fingiu demasiada virada, agora abriu. Non quiso arriesgar agora e dixo, vou asegurar. Está mantendo 2 segundos de marxe, Sí, 2 pero segundos de marxe. Van aí moi iguales os dous, por último puesto. A ver se se vai a ver cambio de... Pois non é habitual que estean tan cerca, No, porque non é vendo habitual. un pouco o que é a media, estálle sacando máis ou menos de media entre 15 e 20 segundos sí. Cesantes a Castropol. Sí, sobre todo... O sea, é atípico que estean tan preto. Ayer xa estuvo tamén un pouco cerca Castropol. Vemos aí esa repetición, Virou- terceira virada. Virou mellor Castropol que Cesantes, pois se xuntaron máis. Está aí a oitava regata de Liga. Sí, xa estamos no final. 8 de 12. 8 de 12, si quedan 4, isto xa está a acabar. E ademais que moitos equipos ahora xa estarán pensando en outras cousas, a mellor algún xa está pensando, por exemplo, o Cabo pode estar pensando no playoff, algún os de descenso tamén, o Narón e Cabana que estean preparando tamén O playoff, sí. Entonces, como quedan 4 regatas e está bastante definida toda a clasificación, pois poden estar algún pensando xa en outras cousas. Lembramos, un dato que onte, unha información que onte aportamos, cando remate a Liga en Boiro, aí vai marcar a clasificatoria da Concha que tres equipos Sí. que tamén salvo un cambio moi grande na clasificación, salvo unha remonta de Mecos. Os tres equipos van ser Cabo, San Bartolomeu e Tirán, os tres equipos que estarán na clasificatoria da Concha. Si, este ano van 3. Van tres este ano, tres masculinos más os dous de ACT. Categoría femenina todos. Están Todos os galegos, falábase dun corte simplemente de 5, pero finalmente esta semana notificaron os organizadores de Donosti, a Liga Galega, todas as tripulacións femeninas da Liga Galega poden ir. Moi ben. Iso é bo. Sí, é moi boa nova, sí, moi boa porque nova. ao final estamos máis representados na clasificación da Concha. Sempre- Que é regata que queden remar todas, Sí, todos. sempre esas invitacións estamos en lista de espera, os Sí, galegos sí. de... Parece Dependendo as renuncias dos vascos,
chegan aquí as invitacións. Somos segundo plato, Sí, como sí. se fóramos segundo Sí, sí, no, plato. somos. Si eles non enchen, pois entonces chaman máis equipos gallegos. É un pouco así injusto, porque o que se falaba que hai anos que non foi ningún. Non foi ningún, nin tan sequera o campeón da Liga Iso non Galega. é xusto Sí. tampouco. Al final tiñan que ter unha base máis concreta e dicir, pois sempre o campeón galego tería que estar invitado. Se queres ter unha regata internacional, os primeiros das ligas importantes teñen que ir. Aí coincidimos completamente. Pero o que mandan son eles. Sí, é unha regata privada e hai que adaptarse. Sí. O número de renuncias no País Vasco implica máis ou menos invitacións. Cuarta virada. Lembramos, formato de 6 longos e 5 viradas. Esta é a cuarta, segue mandando con moita autoridade a tripulación de Acabana e segue a igualdade tamén entre Castropol e Cesantes por detrás. Van aí os dous peleando. Preparouse moi rápido o de Castropol. 13:52 o tempo de Acabana e virando por diante Cesantes, pero case que a par as dúas embarcacións. Saben, a 19 segundos Cesantes, a 20 segundos Castropol. Está allí reclutando algo, un segundo. É que está virando mellor Castropol que Cesantes. Na virada estalle recortando sempre, vira mellor. A patroa de Castropol está facendo moi boas viradas. Mandando nesta quenda a tripulación da Cabana, que hoxe vai con Miguel Bouza como patrón, con Sergio Lodeiro na pica, en babor vai Maí, Alejandro Rodríguez, Moledo, Adrián, David Barreiro e Mateo de Andrés. En estribor, Manu López, San Martín, Ismael Vieira, primeira regata na tempada, Castelos, Jorge San Martín e Álvaro Canosa. Está aí metendo cada vez máis Cabana aos dous. Xa vai 20 segundos. E vai na mitad da regata. Sí, con moita autoridade hoxe vencendo a tripulación da Cabana nesta quenda. Xa o fixo ayer tamén foi metendo cada vez máis e hoxe parece que igual ten a mesma dinámica. Onte foi sexta clasificada, a máis de quedar por diante destas dúas tripulacións, quedou por diante de Mugardos e de Narón. Dos dous. Bueno, creo que tamén hubo un poquinho máis de vento nas outras. Na segunda tanda, sobre todo, hubo un pelín máis de vento e creo que tamén lle axudou. Hoxe coa baixada da marea, antes falábamos de que pode ser regata máis dura para a quenda de honra. Máis dura, un poquinho máis dura porque vai haber menos agua. Vai haber un poquinho menos de agua que nesta quenda, por exemplo. Esa é a tripulación que vai mandando José Miguel Bouza como patrón. Viamos aí a Castropol. E agora a tripulación que manda. Onte hubo un cambio de patroa, onte foi Noa do Pico como patroa da tripulación da Cabana. Si, suele ir. Si, están alternando. Dalle regatas aos dous patróns, ten confianza nos dous e pon os dous. De feito, esta é a oitava regata de Liga, como dis, Noa, 4 regatas e 4 regatas tamén para Miguel. É dicir, confía nos dous patróns. Falaremos despois de patróns. Onte en Mecos, por exemplo, tamén hubo un remeiro, o irmán do patrón habitual, que remou a súa primeira regata como patrón, e antes vimos no quecemento que o segundo clasificado da Liga, San Bartolomeu, vai con un bello guerreiro, Casqueiro, 56 anos como patrón, primeira regata de Casqueiro esta temporada. Sí, é un patrón xa experimentado que leva moita batalla en riba. Este ano sempre suele estar na trainera dos veteranos, é dicir que está a máis anda fino. Non sei se tuvo algún problema outro patrón ou é decisión do entrenador. A Cabana, 17 minutos, 22 segundos, primeira en virar. Parece que ya van iguales, Sí. Aí a virada de Castropol, virada de Cesantes.
saindo moi igualadas. Danlle un máis 28 as dúas embarcacións. Pois é o duelo desta quenda, Castropol Pois. Cesantes. Decídese ahora, non? É curioso, repito, esta temporada Cesantes estaba moi por diante de Castropol en todas as regatas disputadas ata o momento. Pois sí, parece que Castropol lle está dando máis guerra a Cesantes. Esa é a virada de Acabana. Acabana Ferrol, oitava clasificada da Liga. A tripulación que estará no playoff con Narón. E aí atoparánse con Rianxo E Perillo. e Perillo. Rianxo que organiza esta fin de semana, houbo parón na Liga B, organiza Rianxo a vindeira semana regata na súa casa en Rianxo e aí pode proclamarse campeón xa de Liga, A Liga B. da Liga B. No, está facendo unha temporada os dous, tanto Rianxo como Perillo están facendo moi boas regatas. Dous proxectos Sí, que novos, comezaron, dos digo, proxectos Eclipse novos. con Rianxo, proxecto novo, Sebas con Perillo, proxecto novo. Sí, fixeron un bo bloque para ascender e os dous están aí peleando. Teñen o problema iso do playoff, se vais a algún da CT e tal, e a ver como se diría. Sí, porque faise raro por vez primeira na Liga que o campeón de Liga non vaya a ter o premio do ascenso. Campeón de Liga B. Porque Liga B. tamén a ser Sí. o ano que vase cortar Un a corte Liga, moi grande, un entonces corte moi grande. era tamén un pouco injusto que o primeiro da B xa subira directo, é dicir que podríase casi como sexto. Iso é demasiado, creo eu que é demasiado premio para un campeón da B. É un corte grande, lembramos, 2027, vindeira tempada. Haberá unha Liga A masculina con 8 equipos e unha Liga B feminina e unha Liga A feminina con 4 equipos. Sí, al final son 12 igual, Sí, 12 son igual, 12. pero hai 8 e 4. A ver, hai que modernizarse un pouco, hai que intentar que sean as regatas máis vistosas, entonces por iso se propón este cambio. Como saldrá? Xa se mirará po ano que ven, pero algo hai que probar e algo hai que facer para que isto mellore un pouco. Os cambios sempre son novidades, sempre provocan incerteza. Sí, ao principio e todo como dis, non se saberá ata un tempo despois. Claro. Levase tempo falando, non só en Galicia, senón fora en ACT tamén, de provocar cambios en regatas, de facer unha modalidade sprint, na Sí. jornada, algo distinto, Algo distinto para que non sea tan monótono todo, porque senón ao final, se non hai cambios, ao final fais aburrido. E hai que 20-55, tempo da Cabana. veñen aí os dous aí apretando, non se sabe quen ganará. 20-55 a Cabana vencedora, vais a dos 21 Pois, minutos. creo que Castropolo se vai Champa final. Castropol Cesantes, pode champa facer- final igualadísima. Castropol. E por vez primeira na tempada Castropol vai quedar por diante de Cesantes. Separado simplemente por unha cuestión de Nada. décimas, saben aí? Medio barco. Máis 25. A tripulación vencedora de Quenda, tripulación de Acabana Ferrol, que lle sacou 25 segundos a Castropol e outros tantos a Cesantes. Bueno, Castropol polo menos leva unha victoria anímica, polo menos xa non foi última. Sí, que con este horario atípico que dicíamos, comezo de regatas desde a mañá, os remeiros da Cabana tiñan, a Cabana Sí. Ferrol tiñan hoxe a saída a 6:30 da mañá, Claro, dende Ferrol. é moi cedo. E moi cedo. Castropol, por exemplo, sí que dormiu aquí. Sí, dormiu aí, dormiu por aquí. Sí, non me lembro É se que- foi por Arcade, pero Sí, dormiu pola creo zona. que dormiron por Arcade, Sí. pero claro, que si non eles, É que si non- a que hora teña que salir eles? Ás 4 da mañá. Sí, sí, sí. Pero isto é que temos que dar un pouco de facilidades aos organizadores das regatas a buscar días que che beneficien para facer a túa regata. E ao final, se pos días concretos para facer unha regata e non en sitios concretos non tes marea ou tes problemas, ao final tes que adaptarte ao que tes. E aquí, pois de gracia, temos un sitio privilexiado para remar, pero temos un problema de mareas. Entón, se nos cadra baixando o mar,
temos que poñer hasta ahora para que se poida remar, porque senón a 1 da tarde non se pode remar aquí. É o que pasa. Porque tiña que buscar na liga e iso, buscar darlle facilidades a sitios que en concreto teñen problemas. Falo un exemplo, nós, Castropol, Narón, Mugardos, que son equipos que teñen problemas para facer regata, hai que darlle facilidades para que poidan ter o mellor día posible para poder organizar unha regata. Ose, por certo, ahora que estamos falando así un pouco de regatas e de campo de regatas e deses clubs, levábamos na Liga 3 regatas seguidas, ose non houve incidencias incesantes, porque levábamos dende a regata no Grove, despois en Mugardos e onte en Ferrol, Con e problemas. houve polémicas e algún problema co que a balizase no campo de regatas. Ose, De momento, aquí está perfecto. hai que darse conta tamén que estamos no mar, e no mar é complicado montar os campos, ao final o marxen que tes de error é pouco, estamos falando de que tes un marxen de error sobre dunha boia a outra de 3 metros como máximo, e no mar isto co vento, co grado, para colocalo é complicado. Despois hai que intentar facer o mellor posible para que teñas problema de poñeros todos os medios posibles para que salas ben a regata. Entonces todos temos que implicarnos en facer o mellor posible para que sala ben. Nos, por exemplo, os seguidores daqui que estiveron levan toda a semana intentando poñer o campo, toda a semana. É dicir, é un traballo que ao final depois chegan a unha regata e por nada danche contra el logo. É jodido. Sí, sí. Ayer na cabana había, non sei, creo que 6 metros. 6 metros, falando. Claro, non se poden dar ao curso. Se hai un reglamento que marque iso, non se poden dar ao campo como aceptado. Pero temos que entre todos os clubes intentar axudarse entre todos, non andar na guerra, porque aquí parece que os clubes andan a pelexar entre eles. Eu creo que tamén o dos campos tiña que o topógrafo que ve e os árbitros tiñan que son os que teñen que decidir se o campo é bo ou o campo non é bo. Ten un topógrafo este ano a Liga. Claro, ten un Precisamente topógrafo. para ir a comprobar É o os que manda, campos. non podemos andar a criticar o que diga. El chega, mide e ten que estar. Se non está, pois non está. Non hai que botarlle a culpa a un, a outro, ou se cesantes, ou se outro monta mal ou monta... E a medida que a temporada vaya acercándose ao fin e haxa na clasificación algo algo por que disputar, xogue, máis guerras hai. máis guerras hai. Este ano, por exemplo, repito, só hai 3 puntos de separación entre as dúas embarcacións de Moaña, entre San Bartolomeu e Tirán, e Pero o que digo eu, ao final aquí estamos aquí na guerra, pero depois queremos ir a remar a CT, e ali hai campos que moitísimo peores que aquí. Moitísimo E aí non pasa nada. Entón temos que ser máis mirar polo noso e defender máis o que temos aquí, axudarnos entre todos os clubes. estamos xa na segunda quenda, 3 embarcacións da segunda quenda: Narón, carreiro número 2, Bueu, carreiro número 3 e Mugardos, carreiro número 4. A primeira quenda, o mellor tempo marcou na cabana con 20 minutos 55 segundos. Tripulación de Narón, un veterano aí na popa, Iván Lema, no equipo que adestra Marcos Lema, xa leva desde o 2004 como adestrador, a chegar ao club uns anos antes. 2 trocos con respecto á regata de onte. Entran os na banda de babor Xan Pico e Jaime Marcos como novidades. Iván, lembro que tamén é outro roqueiro Sí, sí. de patrón, Xa estaba na época dourada de Perillo. de Perillo. Temos a tripulación de Bueu que adestra Ferral. 2 trocos con respecto á xornada de onte. Os 2 tamén en babor. Entra Ismalijó, que dos habituais que onte non remou, e entra Rodrigo Torres, un na cuarta e outro na sexta de babor. O resto de tripulación, a mesma que remou en Ferrol. 2 cambios son. En Mugardos, 3 trocos fai o adestrador Eliseo Reborido. Cambia na sexta tanto a de estribor como a de babor. Entran os Leo de Navas e Adrián Vidal.
E como gran novidade en Mugardos, un rapaz que debuta hoxe, vai na cuarta de estribor, que é Breogán Carpente, primeira regata da tempada. Un da casa, un canteirán. Xa é o momento tamén de ir dándolle premio a xente da casa e a todos os que mamaron adestramentos Claro, a de ver, inverno, primavera e parte do verán. sí, ao estar a clasificación un pouco xa definida, a xente, os adestradores intentan darlle regatas aos que menos teñen. E iso, facer debutar a xente juveniles, e facer xente que leva poucas regatas, intentar que remen máis. Tripulación de Narón é a sétima clasificada de Liga. Tripulación que ven aí na parte dereita da imaxe, tripulación que vai a estar no play-off. Narón, A Cabana, Rianxo e Perillo. Das tres embarcacións que están no mar, hai como grandes diferenzas de puntos entre elas, sobre todo de Bueu Mugardos con respecto a Narón. Bueu, esa que ven quinta clasificada en Liga, Mugardos é sexta, e están separadas por 4 puntos. Prepárase o pica xa de Bueu, primeira embarcación en virar Bueu. Entra Narón por diante de Mugardos. Sí, aí diante Narón a Mugardos, sí. Bueno, porque os tempos, algo de vento parece que se levantou un pouquiño máis no inicio da regata, pero os tempos son peores Que a primeira tanda. Marcar a Cabana 3-6 e Bueu 3-11. Sí, sí. Un peliño máis de vento. Sí, parece que sopra un poquinho máis. Tripulación de Bueu, o equipo que adestra Ferral, un equipo que este ano vai quinto clasificado, que o ano pasado tamén foi quinto clasificado. Lembramos que unha tripulación que no 2024 estivo en ACT. Repasando un pouco as alineacións que presentou Ferral daquel bloque que tiñan ACT, sobreviven 6 no equipo de Ferral. Tuvo moito Sí, cambio. tuvo moito Tuvo cambio. un cambio generacional. Sí, foi un cambio a máis de ciclo de remeiros que Marchoulle moita deixaron xente, e outros que marcharon. E tuvo que meter xente nova e volver a facer un equipo novo. Sí, de feito, en ACT, por exemplo, están daquele equipo que estaban ACT en Bueu, está Diego Otero en Lequitarra, están en Chapela Óscar e David. En Chapela o ano pasado estaba Javi Domínguez, cando Chapela quedou campeón. Este ano Javi, como se non me trabuco, está vivindo na Coruña, deixou de remar con Chapela, pero era outro ex de Bueu. Está Diego Pérez, aínda que Diego Pérez, que agora é como un dos intocables de Zabala, agora en Orio, antes en Urdaibai, xa marchara de Bueu uns anos antes de estar en ACT. Xa marchara no 2022, que fora o gran ano de explosión de Bueu, aquela liga que increíblemente e case que cruelmente que acabara gañando na última regata San Bartolomeu. Sí, E tendo unha vantaxe boa na clasificación. Sí, aquí. Sí, aquí. Interesante. Viña con creo que 5 puntos ou 6 puntos de diferencia, e aquí é que o malo que hai aquí, que a veces levántase moito vento e un cambio de vento eles non foron capaces de adaptarse, daquela perderan toda a distancia. Depois estuveron aí peleando e ganoulle Meira. É difícil atopar así un final de tempada como aquel, onde creo que estaba dominando, e só fallou no final. Sí, nas últimas regatas, porque sempre lle estuvo ganando, e depois cando quedaban dúas regatas que tiñan que pelear entre eles, cando se xuntaron de puntos, e aí Meira supo ganarlle. Aquel ano de feito xa no playoff non subiu Bueu, subiu o ano seguinte. Sí. Pero eu creo que aquilo indo recorda moito os de Bueu. Eu creo que ese final é inesquecible. Creo que lle teñen tirre a este campo. Eu tiría yo, polo menos. No, pero sí é certo que a veces, como este ano cabo, leva 8 puntos, xa ten a liga cañada. Sí, cuidado que igual falta unha regata, pode haber unha descualificación. Estamos cesantes. Que xa vimos con Urdaibai, por exemplo, en ACT outro día, descualificación. Claro, podeche pasar. Quiso, ao final, pensas que non, pero podes coller unha bolla por estribor, tocar un toque de palas ou o que quere, unha desclasificación e quedar fora.
Estamos na segunda virada, 6.34. Bueu se rebaixou os tempos de quenda anterior. Vira a 9 segundos Narón e vira a Mugardos a 12 segundos. 6.34 o tempo de Bueu, marcara 6.43 a Cabana. 6.43 é o tempo máis ou menos que está marcando Narón, e Mugardos estaría empeorando o tempo da Cabana. Xa ayer Cabana estuvo nos tempos de Mugardos, Narón que lle ganou. Andando con autoridade Bueu, que xa dicíamos a regularidade de Bueu esta tempada no quinto posto. Sí, nesta quenda suele ganar e a veces ganalle a Mecos. Só houbo dúas regatas esta temporada na que non foi quinto, foi a primeira regata da tempada en Narón e a que organizou en Bueu. Tivo dúas regatas en Bueu, a primeira, a do sábado. Aquel día fora sexto clasificado na casa. Sí, pero depois normalmente sí, sempre o quinto quinto, sempre posto é o deles. Esa é a tripulación que adestra Ferral, que vemos en imaxe. E aí vemos os tempos como Bueu estaría con 10 segundos sobre Cesantes e Narón. No, Mugardos e Narón. Sí, estaba aí sin mal ese error. Pues mira, estábamos falando antes da época esa en ACT de Bueu, que estábamos vendo aí a tripulación de Bueu. Pois sobrevive o patrón Andrés, está Sergio Pérez na segunda, Sergio Pérez en babor e Martín Bacelar na segunda de estribor. Está na sexta de estribor Carlos Palmeiro, que non eran os habituais en ACT, pero si tivera regatas. Está na terceira de estribor Salvador Castro, que si que era dos case que intocables de Ferral, e tamén Lijó na cuarta de babor. Todos eses estaban son os únicos que sobreviven de hai 2 anos. O que cambian 2 anos unha tripulación. Claro, a ver, si tes a mitad da tripulación se che marcha, ao final tes que volver como se volveras a empezar. Home, ten unha base que eles son xente da casa e ao final tiran polo club eles. E a ten moita xente nova que lle ven de atrás de xuvenís e do rollo, están facendo un bo traballo montando un novo bloque. E que é dos clubs que sacan 2 embarcacións, porque Bueu ten tripulación en Liga D. E é un traballo que fan ben, que a xente deles da casa intentan que se queden na casa, entonces a xente nova, ese juvenil, ese seños de primer ano intentan que estean na trainera B. Que iso é o que miro eu ben, que as traineras B teñen que estar pensadas para iso, para decir, para promocionar xente túa da túa casa. O que non é de facer unha trainera B e traer xente de outros clubs para sacar unha B. Iso non é bo para o remo, para todos, porque hai clubs que ao final teñen problemas de xente. Pero se a base é para facer os teus juvenis e os teus seños de primeiro ano da túa casa, pois a B está ben montado. Con 9.56 virou Bueu e con 10 van a andar por aí polo tempo. Narón máis 13, Mugardos máis 15. Van a andar pois en tempos moi semellantes aos que marcou a Cabana. A Cabana foi 10 minutos 10 segundos. E por aí andará o tempo de Mugardos e andará en 10.09, 10.010 tamén o tempo de Narón. É dicir, está aí apretado o posto ese. Que confirma boa regata de a Cabana en quenda anterior. Porque comprobando así regatas anteriores, o habitual é que Mugardos estea por diante de Narón e a Cabana. Sí, no, máis con segundos de vantaxe. Mugardos fixo tamén moi boas regatas leva este fin de semana así un pouco irregular, ao mellor os cambios o que está probando outra cousa, ou as cargas de traballo. Mira, Narón tería máis 13, Mugardos máis 15 e a Cabana máis 15. Están en 2 segundos. Sí, en 2 segundos. 2 segundos, 3 tripulacións. E mandando a tripulación local, a tripulación de Bueu. Non, tripulación local non. Tripulación que vai mandando nesta quenda. Local o sé, Cesantes.
Temos aí a Simei de Bueu. 9:56. Está moita igualdade, está acontecendo un guión de regata semellante ao da quenda anterior. Na quenda anterior a Cabana e a destacada, e despois un duelo Castropol Cesantes. Nesta quenda, Bueu, ven aí a imaxe destacada, e un duelo de moita igualdade entre Mugardos e esa tripulación que ven aí, tripulación de Narón. Sí, parece que se repite o de a quenda anterior. Van aí os dous moi iguales entre Narón e Mugardos. Parece que os largos para cá, decir, os largos de volta, que andan un peliño máis os da boia de fora. Ben, Bueu aí mandando con soltura. Sí, estaba vendo que tampouco Bueu non está tendo moitas diferencias, Mira, primeiro longo 3 minutos 11 segundos. O segundo 3:23. Seguinte 3:22. Non está vendo aí moita diferencia entre longos. Que van moi regular. Aí o patrón de Bueu, a Andrés Ríos, un canteirán. Xa levan uns anos, un Sí, sí. chaval da casa con experiencia. Moi bo patrón. Está preparando. Prepárase Bueu, vai ser a primeira en virar, andará polos 13 minutos e medio, xa está rebaixando en moito tempo da Cabana. Bueu vira con 13:32, 20 segundos menos que a Cabana. E agora a igualdade, Mugardos por diante de Narón, virada de Mugardos e virada de Narón. Mugardos tamén rebaixou o tempo de a Cabana e Narón por aí anda. Xoa un par de segundos. Foron un pouco máis rápidos que a Cabana neste longo. Virou moi rápido ahora Narón nesta boia de terra. Viñalle aí un par de segundos diante e acercouse. Mira, posesión un segundo. Ese Iván Lema, patrón de Narón. Esta Narón que foi sétima clasificada na Liga o ano pasado. Este ano está a moverse tamén polo sétimo posto. Unha curiosidade, o ano pasado Narón, na súa regata, na de Narón, sacara 14 canteiráns no equipo. Sí, todos xente da casa. Sí. Iso ten o seu mérito, ten o seu mérito. Iso é dificilísimo, sacar 14 canteiráns. Que complicado. Iso quere decir que estuveron traballando ben a xente da casa, a canteira. Aí nesa tripulación de Narón, que a máis dese patrón que xa falamos que é un clásico Iván Lema, pois van clásicos tamén e veteranos como Sergio Rodríguez, que o ano pasado estivo en Castropol, pero en Remeiro tamén hai anos con experiencia en ACT. Estuvera na última etapa de Meira en ACT, ele estaba naquel San Bertolomeu, tamén estivo varios anos con Ares en ACT, e antes outros grupos. Xente con experiencia, que che dá moito para poder remar ben. E o que ofrece moitas veces os equipos, sobre todo de zona media baixa da Liga, esa mestura de xente con moita experiencia, incluso con regatas en élite, en ACT, xente un con pouco moitos rapaces de 18, 19 e 20 anos. Eu creo que hai unha franja de edad que hai pouco remedio, ou hai moitos... Levamos anos con iso, Sí, que hai xente de 40 anos, de 40 e pico, e depois xente nova, é dicir, falta xente de 30, de 20 e tantos anos que aí parece que se perdeu un pouco os remeiros que remaban naquela época, ou deixaron, porque hai moita diferencia, ou hai moi vellos, non é moi vellos, pero xente de 40 anos ou xente de 18. Sí, é un tema que levamos falando diso, que hai ese o que dis, hai como unha década perdida por aí. Sí, entre os 30 e os 40 como que desapareceron. Desapareceron de remar, como se non houbera nadie remando nesa época.
os vellos al final vanse facendo cada vez máis vellos. Bueno, eu creo que agora están salindo xente nova, que hai moitos clubs que están apostando por xente nova. E iso é bo, Sí, al final que hai que ir apostando. Hai moita xuventude agora, na Liga. Claro, Moita hai moita xuventude. xuventude, porque claro, chega un momento que os que eran de vanse deixando e ao final tens que meter xente nova. E ollo que os vellos, e aí tamén entro eu, estánse atopando xa neste curso cun nivel de veteranos moi alto, moi alto. Iso xa é que agora parece que os veteranos, Sí, sí. cuidado, falar de veteranos é nivel. Sí, Xa, sí. que hai moitos veteranos, hai algúns Sí, sí, veteranos sí, que están sí. remando. Que están remando. Sí, sí, que Como- remataron a temporada de veteranos e agora están remando na Liga A, pero é que está vendo un nivel moi alto en Moi veteranos. alto, que- Deu un salto enorme. Eu creo que as traineras de veteranos anduveron moito Sí. este ano, moito. Se miraras tempos de velocidades, 17 minutos, segue mantendo Bueu sobre a Cabana os 20 segundos. Os 20 segundos que xa tiñan na mirada anterior, nesta última virada, segue mantendo o equipo que adestra Ferral, 20 segundos de vantaxe. non lle meteu nada No, no. neste longo. Xa vimos Mugardos. Pues mira, Mugardos virou con 17-20, que serían só 2 segundos peor que a Cabana. En Narón virou con 17-22, igual que a Cabana. Decir que se mantén aí a igualdade, 2 segundos, 3 embarcacións. Agora se teñen as referencias, último longo, e aquí poderán apretar na champa final os pinganillos, Mugardos e Narón. os pinganillos ahora estarán aí a ferver dicíndolle as diferencias. Poden apretar este último longo. Sí, porque son simplemente 2 segundos de diferenza e aí hai 3 embarcacións. Só vivimos na Liga B a fin de semana pasada no duelo, era modalidade contrarreloxo, pero Rianxo Perillo, que a metade do último longo e que lle sacaba case que 5 segundos, 4 segundos na bolla de fora, e acabou remontando Rianxo. sí, E acabou remontando Rianxo. Fuxe un último largo volvendo moi bo. É curioso porque falando con Eclise, logo da regata comentoume que non tiñan pinganillo, que lles fallara o pinganillo, Pois que lles mira, fallara o pinganillo. Pois mira, ainda así fixeron eso, a volta, Sí. un regatón. Que todos xa estaban dando como Sí, sí, parecía Perillo, que Perillo que podía ganar Sí, tanto sí, a é que B. levaba toda a regata mantendo 4 ou 5 segundos Podía de ser un vantaxe. día histórico ali Perillo que ganaba a femenina e a masculina. E ao final Rianxo ganoulle. Estamos vendo Por pouco, pero sí, sí, ganoulle. por pouco, pero gañoulle. E como Mugardos está tendo un colchón de 4 ou 5 segundos de vantaxe sobre Narón. Aqueles 2 segundos da virada vainos ampliando Mugardos. Mugardos é o sexto clasificado da Liga. Equipo que foi o oitavo nas 2 últimas ligas. Sí, pero este ano empezou moi ben a Sí. tempada, que fixo ali en Mugardos creo que un sexto posto. Mira, en Narón foi quinto, en Bueu foi quinto, en Mugardos cuarto. Cuarto posto en Mugardos. Empezou moi ben, moi fuerte, puxose aí diante e supo mantelo. Que iso a veces é bo empezar fuerte porque anímicamente axúdache a levar a temporada. Tivo, digamos, un mal día no Grove, que foi o oitavo clasificado, o peor resultado de Mugardos esta tempada. Aquela regata do Grove onde se armou moito máis do habitual. O vencedor foi aos 25 minutos. 25 minutos. 20-24, tempo de Bueu. E agora van chegar as outras embarcacións. Lembramos que fora 20-55 o tempo da Cabana. Vai nos rebaixar Mugardos. Está apretando Narón. Está apretando tamén Narón. Non lle vai dar. Estamos xa en 20-41, 42, vai nos rebaixar. E vai nos rebaixar tamén Narón. Vai nos rebaixar Narón, que andará polos 20-48. Boa regata de Bueu dominando esta quenda. 20-24. E o que falábamos, eses 2 segundos que había 2 segundos metendo a 3 equipos, teñen as referencias no último longo E apretaron. e apretaron, e ao final, mira, foi 20-44 Mugardos, xa falamos de 11 segundos, e 20-47 Narón, que xa son 8 segundos. 8 segundos. Sí. Decir, Digamos que xa foron aí. fixeron un largo rápido para Sí. dentro, apretaron ben. Vemos
Temos aí 20-44 Mugardos, Narón 20-47 e a Cabana Ferrol 20-56. Foi un último longo moi rápido, Moi tanto de rápido. Mugardos como de Narón. Bueno, vanse cumprindo, Felipe, máis ou menos O de sempre, os ¿no? prognósticos agardados. Primeira quenda, o favorito era a Cabana Ferrol, foi vencedor. Segunda quenda, o favorito era Bueu, foi vencedor. E E ahora queda toca a quenda de honra, queda a boa. a batalla final. Cabo, San Bertolameu, Tirán e Mecos, os 4 primeiros clasificados da Liga. 4 que leva Cabo, que leva dende a segunda regata de Liga Cabo ganou, 6 vitorias consecutivas. non ganou a primeira, Sí. e depois ganou todas. Meira gañou unha. Tirán ocupou 3 veces o segundo posto, pero foron segundos postos a distancia de Cabo de Cruz, non é que estivese moi igualado, senón que había dominio de Cabo. E Mecos, o mellor resultado que tivo esta tempada foi o terceiro posto na primeira regata de Narón. Despois foi bastante fiel ao cuarto posto, equipo que adestra Toni Montenegro. Sí, bueno, xa vamos a última tanda, a tanda boa, e a ver que pasa. Antes falábamos de xuventude, de formar, de manter bloque. Cabo, por exemplo, é o exemplo deso de mantivo case que todo o bloque que caeu de ACT. Mantén 12 remeiros do ano pasado. Sí, iso é unha cousa que fixeron moi boa. Mantiveron o bloque, non se puxeron nerviosos, mantiveron o bloque do ano pasado, que xa era un bloque bastante novo. Era moi novo. Danlle continuidade, e apostan por eles, e ao final este ano estánse mirando que son superiores. De momento son superiores ao resto das traídas. As 4 embarcacións de quenda de honra, carreiro número 1. Aquí si temos 4 embarcacións. Ata o momento foron disputando 3 en cada quenda. Aquí, as 4 primeiras clasificadas da Liga. Carreiro número 1, tripulación de Cabo da Cruz. 6 vitorias consecutivas suman na Liga. Carreiro número 2, a embarcación de Meira, San Bertolameu. A embarcación moañesa é segunda clasificada na Liga. Está a 8 puntos de Cabo. E ten 3 puntos de vantaxe sobre Sociedade Deportiva Tirán, que está no carreiro número 3. Carreiro número 4, a embarcación de Mecos, a embarcación do Grove, cuarta clasificada da Liga. Se non hai grandes variacións nas últimas regatas de tempada, só falta esta de Redondela e 3 máis en Tirán, Castropol e Boiro. As 3 primeiras van ser Cabo, San Bertolameu, Tirán, estarán na clasificatoria da Concha. Cabo apunta xa a estar en playoff de ascenso. Queda por definir quen vai ser a outra tripulación que acompaña a Cabo nese playoff. Nese playoff, que está entre Tirán e Meira, que están aí. Últimamente parece que Tirán está se acercando máis a Meira, que están aí bailando o segundo e terceiro posto. Sí, pero levan xa... Sí, nas 3 últimas regatas foi Meira 2 veces terceira e Tirán 2 veces segunda. Claro, que parece que se está acercando un pouquiño máis a Meira. Que acontece? Que, como dicíamos antes, hai como tanta igualdade e tan definidos os postos que é raro que se lle meta entre elas algunha embarcación. Claro, Mecos non se lle mete e Cabo tampouco. É regata. Sí. Loitan entre elas. Se gana unha, pois só lle quita un punto, e se lle gana outra, outro punto. Non son capaces de meter a nadie no medio. Esta é a tripulación de Cabo, a tripulación que adestra Iago da Vila Motos. O se fai 4 retoques de sábado a domingo. Cabo cambia o piqueiro, Isaac Dosil entra, que unha das caras novas este ano de Cabo, que chegou dende Urme. Cambia na banda de babor, entra Juan González como marca e Izan Piñeiro, un rapaz juvenil, na segunda de babor. Segunda regata de Izan esta tempada na Liga A. En estribor entra un clásico, Mario Brión. Tripulación de San Bertolameu, o equipo que adestra a Lica, gran novidade, o patrón, 56 anos. Antonio Casqueiro, primeira regata da tempada. Estaba sendo Lucas o patrón de San Bertolameu. E fai de sábado a domingo 2 trocos. Entra na sexta de estribor Raúl, outro troco, o de Casqueiro, o patrón. Tripulación de
Sociedade Deportiva Tirán, o equipo que adestra David Costa Santomé, simplemente un retoque de sábado a domingo. Entra Adrián Iglesias, ex de Mecos, na segunda de estribor. O resto de tripulación e a que competiu onte e foi segunda clasificada en Ferrol. En a tripulación de Mecos que adestra Toni Montenegro hai tres retoques, cambio de patrón, volve Iago Otero a ser patrón, onte foi o seu irmán Luís Otero o patrón en Ferrol, un troco en estribor, novidade Heitor Santalla, un troco en babor, un veterano César Agra. Parece que saliu forte Mecos, que está aí peleando aí con Cabo. Está sorprendendo no primeiro longo. Estalle sacando 3-4 segundos a San Bartolomeu e a Tirán. Que para ser o primeiro longo ese é bastante. Oitava regata da tempada, edición número 41 da bandeira Concello de Redondela, un clásico dunha paisaxe fermosísima. Van cara a Illa de San Simón as tripulacións. Con toda a historia e o encanto que ten esa illa. Esa que ven aí na imaxe, moi preto das bollas que están na zona exterior. Formato, lembramos, 6 longos, 5 viradas. Van a virar. Pois vai virar Cabo, moi preto Mecos. Sí, finguiu moitísimo Cabo, moitísimo. E virada tamén de Tirán e San Bartolomeu. Axustou demais aí o piqueiro na bolla. Tuvo que rectificar e quitar a pica. Danlle 3 minutos 05 a Cabo, simplemente un segundo máis Mecos, e despois a 2 segundos Tirán, entre 3-4 San Bartolomeu. Están en tempos de Acabana en primeira quenda, o que confirma que aquel primeiro longo de Acabana foi moi rápido. Despois xa se foi estabilizando e Bueu xa foi marcando moitos mellores tempos pero que Acabana. Acabana fixo un primeiro largo bastante rápido. E aí vemos a tripulación de Cabo. Estamos aí vendo a virada de Cabo. Tuvo que rectificar e parouselle bastante a traíña. E saliu aí, mira, está no mesmo tempo de Mecos. Si marca ben o GPS, están iguales. Igualadísimas. Nun segundo están a moverse Mecos, Tirán e San Bartolomeu. Simplemente nun segundo. Aí temos a imaxe. Zona superior, Carreiro 4, Mecos. Tirán, Carreiro 3, San Bartolomeu, Carreiro 2. E por diante dese trío, a tripulación que é líder da Liga e que está dominando, a tripulación de Cabo da Cruz, que non é campeoa de Liga dende o ano 2009, que gañara a Liga con Gustavo como adestrador. O que agora é o adestrador da tripulación B de Cabo. Claro, non gañou ligas porque non estaba... Levaba 12 anos seguidos, 12 anos seguidos en ACT. Ten un mérito estar aí na ACT tanto tempo, co que custa estar aí e ter o nivel para estar... Moitas veces comentámolo, o mérito de ter tripulación en ACT, tripulación en Liga A e tripulación feminina. Ás veces en ACT e outras veces en Liga. Sí, a ver, Cabo ten unha infraestructura e unha historia xa que está aí metido e leva tempo xa sendo o referente ahora mismo aquí en Galicia. E con unhas instalacións agora maravillosas. Claro, iso é espectacular. É o que temos que aspirar todos, a ter unhas cousas... A ter esas instalacións de... Comezar con iso os proxectos. Vemos que vai medrando a vantaxe da tripulación de Boiro, esa que vemos en imaxe que patronea Manu Gago. Tripulación que adestra Iago da Vila. Foi o ano pasado a súa estrea como técnico de Cabo. Vai medrando a vantaxe, xa lle saca 4 segundos as outras embarcacións que seguen igualadísimas. Moi iguales, Aguanta Mecos, aguanta o tirón das dúas embarcacións de Moaña. Mecos suele facer boas inicios de regata, e se é capaz de manterse aí e tal, podrá estar peleando cos de adiante. Xa van a rebaixar en moito
por suposto, os tempos de primeira quenda de Acabana, e non en moito os tempos de Bueu, que marcou 6.34, virada de Cabo. E os tres iguales, Sí, sí, os tres virando case que no mesmo segundo. Uf, igualadísima, igualadísima a loita por ser segundo. E de momento, con dous longos, Cabo 6.30, mandándose a Cabo, pero ollo, 6.34 San Bertolameu, que é o mesmo tempo que Bueu, e 6.35 Tirán e Mecos. É dicir, nun segundo teríamos agora 4 embarcacións, San Bertolameu, Bueu, Tirán e Mecos. É dicir que Bueu fixo Sí, moi boa regata, moi boa regata. na segunda quenda. A ver se se mantén cos tempos, é capaz de estar aí peleando hasta o final. Tripulación de Cabo, esta é a tripulación de Mecos, novo adestrador esta tempada de Mecos de Toni Montenegro. Sí, novo proxecto, Sí. que lle está salindo moi ben, é dicir, subiron o nivel moitísimo, é dicir, están peleando aquí na tanda boa, é dicir, que a aposta foi boa. O ano pasado o Mecos foi noveno clasificado na Liga, e seguimos cara atrás, 2024 foi sétimo, 2023 oitavo, 2022 sétimo, habería que remontarse ao 2021, cando foi tamén cuarto clasificado. Sí, pero este ano fixo un bo bloque, Sí. recuperou xente que tiña, Sí. e ao final estáse notando que está a un nivel moi bo. Víamos aí segunda virada en 4 segundos, a 4 segundos de Cabo, cun segundo de diferenza entre elas, algo menos incluso dun segundo, 8 décimas, 4 embarcacións. Parece que Tirán ahora está dando un apretón, que se está distanciando un pouquiño, está marcando aí a proa dese segundo posto. Pero con diferenzas mínimas, un segundo sobre San Bertolameu, 2 segundos sobre Mecos. Son diferenzas de momento mínimas. Quen segue o seu e a embarcación de Cabo. Aí ven as dúas embarcacións de Moaña, por diante Tirán, por detrás San Bertolameu, só separadas por 3 puntos na clasificación. As dúas de Moaña, que sempre son máximos rivales, aí peleando por estar aí no playoff. Mira, o ano pasado foi terceira clasificada, Tirán foi segunda. Esa embarcación do Grove, a embarcación de Mecos. O se leva Iago Otero como patrón. Onte foi unha das grandes novidades que fixo Toni Montenegro, que o irmán de Iago, Luís, foi patrón. Son irmáns os dous. Sí, son irmáns. E é, que non é habitual, pero si temos visto ás veces, remeiros patróns, que alternan ese posto. Onte tivo a súa primeira regata como patrón, levaba na Liga 2 como remeiro. Está ben. Polivalente. Sí, sí. 9.53. A 3 segundos chega Tirán. Chegou Mecos antes que San Bertolameu. Bueno, moi tempos moi semellantes. Mais 3 Tirán, que neste longo colleu unha vantaxe. Sí, sí. Apretou neste longo e está sacando algo de 3 segundos de diferencia. 9.53, ollo porque 9.53 segue a ser moi bo o tempo de Bueu, que era 9.56, estamos falando de 3 segundos, incluso neste longo, Bueu foi un segundo máis rápido que Cabo. E Tirán andaría por tempos de Bueu. Xa indicábamos que coa baixada da marea, esta quenda de honra vai ser máis dura. Máis dura, que hai menos agua. Hai un poquinho de menos agua, entón iso pode influir na navegación do... Pelos non engancharon. Pero aún así, que Bueu fixo moi boa regata. E aí vemos a virada, aí a diferenza entre Tirán e Mecos e San Bertolameu andaría polos 6 segundos, máis ou menos. Vemos que Tirán empeza a consolidarse, a pereira de Tirán no segundo posto, porque lle está sacando xa
5 segundos a San Bartolomeu. E ollo este escenario porque Estalle está costando. metendo a un bote polo medio, está metendo a Mecos. Sí, está entre Tirán e Meira. Está costando a Meira se coller a remada, parece que vai un pouco aí enganchado, que non van todo o cómodo que querían. Estalle costando, Mecos como se veña arriba, podelle poñer as cousas difíciles. Pero bueno, os de Meira son tercos, Son tercos, dai o nome. Son tercos e para ganar van ter que apretar. Ademais, hai xente aí xa veterana que non vai deixar relaxar o equipo. Lembramos que de sábado a domingo Tirán, o adestrador David Costa Santomé só fixo un troco e Alica, adestrador de Meira, fixo 2, un deles o patrón. Sí, aí non variou moito. Non variou, pero segue mantendo Tirán aí os 5 ou 6 segundos de vantaxe sobre Mecos e San Bartolomeu. E segue a tripulación do Grove Aí, peleando. aí, pelexando con San Bartolomeu. E xa estamos no cuarto longo. E ollo, sen esquecer o tempo en quenda anterior de Buou, que imos que telo de referencia en todo momento. Porque Cabo só estaba sendo 3 segundos máis rápido que Bueu. Sí, Cabo non se pode relaxar. Como se relaxe un pouco, o Bueu na outra quenda pode meter un sustinho. Eu creo que o pinganillo aí xa lle vai funcionando dicindo, oye, que hai que apretar, que senón a outra tanda. Moi preto xa da cuarta virada. Segue Tirán preto de Cabo. Si, non lle quita moito, Non lle está sacando moito. E segue Mecos, nada, moi pouquiño por diante de San Bartolomeu. Virada de Cabo, cun tempo de 13 minutos 20. Xa rebaixou moito o tempo de Bueu. Cinguiu moitísimo Tirán, que entra 4 segundos. Mira, iso paroulle o bote todo, pegou contra a boia e frenoulle todo o bote. E a par con máis 11 o tempo de San Bartolomeu. 13-20. O tempo de San Bartolomeu e o tempo de Mecos andarían polo tempo de Bueu. Si, un segundo diante solo. Un segundo diante, simplemente Mecos e San Bartolomeu sobre Bueu. E comeza esta quenda de honra a estar moi definida en 2 bloques. Cabo, Tirán, separados por 4 segundos. E despois a unha distancia que empeza a ser xa importante. Sí. Mecos e San Bartolomeu. Co baile de puntos que pode haber na clasificación nesa loita por ser segundo clasificado da Liga. Se mete algún Tirán no medio a Meira, pode... Sí, son 3 puntos neste momento. 3 puntos. Pode igualar moito. Quedan 3 regatas, non 4. No, 3. 3, despois desta 3. Despois desta 3 regatas. A seguinte precisamente en Tirán. É dicir, que non se poden relaxar moito os de Meira, porque senón, como se lle meta Mecos e Bueu, aí xa estaríamos falando de empate na clasificación. Empate na clasificación. Xa hai a tripulación que adestra David Costa Santomé, un equipo que foi segundo clasificado o ano pasado, Tirán, e despois 2024, 23 e 22 foi terceiro clasificado. Habería que ir, xa indicábamos antes, ata 2021 para ver a Tirán en ACT. Estaba Benji de adestrador. Aí enganchouse o remo na boia, por iso se parou tanto o bote a salir da boia. Máis que hasta parece que moveu un pouco a boia. E aí vemos a Casqueiro, 56 anos, patrón de San Bartolomeu, que é a gran novidade hoxe. De 50 levan algúns tamén remando, Vai Miguel, creo que aí con 52, me parece. 52-53, que vai... vai... Ramón tamén. Hoxe vai tamén... Que teño que saludar, o que antes me dixo, salúdame na tele. Pois mira, Ramón vai na quinta de estribor, Ramón é do 75... Sí, remei moitos anos con el. 50, creo que despois do verán, creo que en outubro, cando cumpre 51.
E 53, como decías, Costa, que vai na terceira de Babor. Kiko na proba tamén debe ter 5, non sei, igual ten un pouco menos. Pois mira, Kiko, bueno, 47, Kiko. Bueno, Todos que remaron en veteranos. Sí, Alica anda cerca dos 50, Tamén, Alica anda cerca dos 50. 50. Que vai na quinta de Babor, o adestrador. 4 de casi 50 anos. Sí. Alica que vive o seu segundo ano en San Bartolomeu. Sí, está facendo un bo traballo. A ver, colleu do ano pasado que xa anduvo ben e está subindo o nivel que está segundo, está aí segundo. Fixo reforzos, por exemplo, o seu fillo Alejandro Patiño ano pasado foi unha peza moi importante en Chapela. Foi unha baixa moi importante para Chapela. Unha baixa moi importante en Chapela, sí. Mirada, 16:47, Cabo. A 4 segundos, seguen os 4 segundos. Aguanta Tirán a 4 segundos. Sí, Tirán está facendo unha boa regata, Xa leva unhas semanas afinando Tirán, E Mecos un segundo por diante. Mecos un segundo por diante de San Bartolomeu e San Bartolomeu só un segundo mellor que Bueu. Segue igualadísimo. Están en 2 segundos Mecos, San Bartolomeu e Bueu. Vai a estar aí todo moi apretado. Sí. 16:47, tempo de Cabo da Cruz. Isto é o que queremos, Sí. que haya así espectáculo, que haya tensión. Esta emoción, que equipos de segunda quenda que se metan cos tempos loitando cos de quenda de honra, e que estamos falando hoxe dun baile de puntos importante, Claro. que pode beneficiar a Tirán e que pode prexudicar a San Bartolomeu. Segue Mecos agora sacándolle 2 segundos o equipo de Toni Montenegro, equipo do Grove, con esa pequena vantaxe sobre San Bartolomeu. E aí vemos a virada de Cabo, a de Tirán, e vesan como chegan case que a par Mecos e San Bartolomeu. Cabo ahora parece que xa vai E con 4 segundos, 4 último segundos, longo. teno controlado aí, se non se despistan. Vai ser a 7ª vitoria consecutiva en Liga, 7 de 8 para Cabo da Cruz. E mira o que falábamos, Mecos, San Bartolomeu e Bueu simplemente un segundo de diferenza entre eles. Vai se decidir ahora neste longo. Último longo, mantendo a tripulación de Tirán que vemos aí. 4 segundos a 4 ou 5 segundos de Cabo, pero mantendo un colchón cómodo de 10 segundos sobre a embarcación de Meira. Que antes estábamos falando dos reforzos que tivo Alica, tanto pai como fillo estiveron nesa última etapa de San Bartolomeu na CT. Sí, tamén. Sí. É curioso, empezaran ese ano en Tirán no inverno e despois cambiaron para San Bartolomeu. Sí. Vesan o duelo desta quenda de honra. Van aí Mecos e Meira aí. Sí, proa con proa. Está apretando agora a tripulación que patronea Casqueiro. Ese segundo que tiña de vantaxe Mecos está se afrotando. Está aí. Van aí na champa a decidirse todo na champa. A ver se non hai que ir a foto finish. A foto final. O que queda claro é que a embarcación de Boiro está facendo un temporadón. Cabo vai sumar a 7ª vitoria consecutiva na Liga. Están motivados, están con ganas. Míranse superiores. Están facendo moi boa regata. Vai chegar a embarcación de Cabo da Cruz. Vai superar os 20 minutos. O tempo en liña de meta para Cabo vai andar polos 20:05 ou 20:06, 20:06. Chegada de Tirán. E agora queda esa champa final para Mecos e San Bartolomeu. Tirán con máis 4. Mecos, San Bartolomeu. Aquí hai puntos en xogo da clasificación. Non podo dicir. Sí. Non podo dicir foto que final, ganan. Porque as bollas ahora como baixou un pouco mal, moveronse un pouco e non se sabe ben. Sí. Os árbitros son os que decidirán. Hai que ver foto final para ver se San Bartolomeu ou Mecos. Daba impresión de Mecos, pero na marcaronlle última palada. Marcaronlle diante a. Sí, aquí marcouse, non son os tempos oficiais aínda, o GPS marcou cuestión de décimas por diante San Bartolomeu. Pero
Non sei. Como comenta Felipe aí coa baixada da marea, Baixou a boia de medio. sí, Parece que se o moveron Carreiro un 3 moveuse algo con pelín respecto ao pa Carreiro 4. Sí, sí, Sí. sí, sí. Claro, ao baixar un pouquiño o tensor, hai que as boias do medio non teñan tan tensas e por iso se moveron un pouquiño para adiante. Pero bueno, os árbitros teñen a liña recta e non hai problema ningún. Esta é a tripulación vencedora, aí sí que non hai dúbidas de quen é o vencedor. Outro regatón máis de Cabo que vai formando un bloque para un futuro cercano. Un Sí, sí, proxecto para un futuro bo, cercano. é dicir que se siguen así outro ano máis e mantén o bloque, é capaz de, ao mellor, de reforzar algo de calidad. Poden ter un equipo para uns anos moi bo, Lémbrome que mira, a chegada, claro, Claro, que a referencia ten que ser a 1 e a 4. sí, se tomamos como referencia a 4, Parece que entra antes Mecos que San Bartolomeu. Entra antes Mecos que San Bartolomeu. Que pasa? Que a boia está algo desprazada e Claro, San non se sabe. Bartolomeu entrou antes pola súa boia. E non queríamos polémica, Felipe. Xa dicen que coa apretada que está a clasificación na loita polo segundo posto, as 4 últimas regatas vai van a ser... ser... Viva. Pois, falábamos, antes do inicio da tempada xa dicía motos o adestrador que os ritmos, os tempos de Cabo non eran peores que os de ACT, que estaban en ritmos dos que tiveran en ACT. Xa falaba, Sí, que andaban sí, moi ben. que andaba moi ben esta tripulación de Cabo da Cruz. Mantuveron o bloque, todo ben melloría, é dicir, se botan un ano máis, mellor van a andar, iso está claro. É dicir, que iso no tempo, ao final, dache resultados. 12 remeiros de Cabo que estiveron o ano pasado en ACT seguen estando aquí na Liga Galega, que hoxe tivo este 14 titular, a Manu Gago como patrón e a Isaac Dosil como pica, e en babor a Juan González Lojo, Izan Piñeiro, Héctor Fachado, José Manuel Piñeiro, Iván Silva e Luis Martínez en estribor, Manu Mariño, Isma Romero, Mario Brión, Manu Abeijón, Joaquín Martínez e o adestrador Iago Davila. Xa están os tempos, Ya están os tempos, Danlle a pois danlle Mecos, agora Mecos terceiro. Xa parecía Sí. pero en un suspiro, E mira, Con Bueu. a diferenza de Bueu e San Bartolomeu, Un segundo. non, un segundo non, menos de 6 décimas, estamos indo ás Sí, centésimas, sí. ás centésimas. Tuvo- Unha décima. Unha décima de diferenza. Isto é o que queríamos na Liga, esta igualdade. Sí, estuvo apretada. Sí. Aí van a dar a bandeira ahora. Pois mira, estaba eu facendo as contas. Viña o duelo polo segundo posto da Liga, que dá dereito a disputar o playoff. 3 puntos de vantaxe, 61 puntos a Bartolomeu, 58 Tirán, e agora vai quedar 68, 67, é dicir, só un punto de diferencia. A un punto ponse Tirán Sí. de Meira. Hai unha, comentámoslo, unha pequena inercia, como unha dinámica Sí, que nas sí. últimas regatas anda máis fino Tirán que San Parece Bartolomeu. que se está andando máis fino, que está mellorando. Pois, A final de temporada Sí. que está Das- empezou un poquinho máis sí, máis apretado, máis xusto, e agora parece que está se soltando e o bote lle vai mellor. A ver, al final as preparacións dos adestradores a veces que enfocan máis a salir máis forte ao principio e acabar peor, e ao mellor eles empezaron un pouco máis controlado, e agora están apretando e soltando. que mira, das 4 últimas regatas, Tirán foi segunda en 3. E se vemos, Meira foi segunda, 2 veces terceira e hoxe cuarta. E ten como se fuera un pequeno baixón. E aí temos aí máis de dos vencedores, magnífica regata outra máis de Cabo da Cruz, sétima victoria consecutiva, que se diga rápido, sétima victoria consecutiva de Cabo da Cruz. Líder
líder xa moi destacado, xa ten 79 puntos, 11 puntos máis que o segundo clasificado. Xa hasta pode Fallar un día, ser día. descualificado un día. Sí. Xa ten a ventaxa suficiente. Quedan 3 regatas, Tirán, Castropol e Boiro. Seguinte fin de semana Tirán, mediados de agosto, fin de semana con 2 regatas, Castropol e Boiro. Que unha regata máis que para os 2 clubs de Moaña vai implicar kilómetros, ir de Moaña a Castropol, voltar e a seguinte ir a Boiro. Cabo na súa casa xa pode ser campeón. Sí. Xa pode celebrar o mellor. E ata igual antes. Sí, igual antes, pero bueno, o normal coa dinámica ahora mismo en Cabo xa estaría, antes de empezar xa sería campeón. E aí está a imaxe dos gañadores, a imaxe de Cabo da Cruz. Equipo, repito, que levaba 12 anos seguidos en ACT, que baixou o ano pasado despois dese ciclo, con Iago Davila como adestrador, que mantivo o bloque, e vai camiño de volver ser campeón da Liga Galega. Dende aquel 2009 con Gustavo como adestrador, pois neste 2026 todo apunta que Cabo volverá a ser campeón da Liga Galega de Traíñas. Intentará, no playoff intentará estar aí para intentar subir. Ao mellor non é o objetivo principal, pero se ten opción, todos os remeiros eu creo que queren subir. E aí está a clasificación que comentábamos, 11 puntos de vantaxe de Cabo sobre o segundo clasificado, e na loita polo segundo posto Felipe só un punto. Mecos consolídase no cuarto posto. Gran regata de Mecos hoxe tamén. Se fixo moi boa regata, mas estuvo sempre aí adiante peleando polos tempos e ao final foi capaz de ganar Llameira. Dicíamos que na primeira regata de Liga foi terceira Mecos e fora o seu mellor posto ata o momento, os iguala ese terceiro mellor posto. Esa é a clasificación da Liga que domina Cabo da Cruz. Seguinte parada da Liga Galega de Traíña será a seguinte semana en Tirán. A igualdade está nesa loita polo segundo posto. Saber que embarcación de Moaña será segunda clasificada na Liga, quen acompañará no playoff de ascenso a Cabo da Cruz. Foi a edición número 41, bandeira con sello de Redondela en Cesantes, no porto de Cesantes, nun escenario fantástico, maravilloso, o carón da illa de San Simón, o fondo, a Ponte de Rande. Aquí o peche desta regata coa vitoria sétima seguida na Liga da líder Cabo da Cruz. Muy bien.